Se optan por realizar as súas compras no comercio local de Ribeira durante o venres día 29, saiban que estas poden saírlle gratis. A Asociación de Empresarios desenvolverá unha campaña con motivo do Black Friday coa participación dunha trintena de establecementos. O sorteo celebrarase o día 5 de decembro na sede da asociación. Os premiados poderán entón presentar o seu ticket de compra para realizarlle o reembolso ata un máximo de 200 euros. Esta iniciativa nova que queremos trasladar para o día 29, cunha cuantía de 30 comercios que van estados adheridos a esta campaña, consiste concretamente en sortear 600 euros en compras do comercio solo exclusivamente do día 29. As compras efectuaránse durante o día 29 e anotaránse en tickets que en cada establecemento se lle van a dar aos clientes que se acerquen a comprar. Anotarán o número de ticket, así como o nombre e número de teléfono. O importe máximo de ticket en premio será de 200 euros. Como de costume, esta campaña conta coa participación do Concello, que segue a apoiar todas as iniciativas destinadas a dinamizar o comercio de proximidade. Como non podía ser de outra maneira, o Concello de Ribeira colabora con todas estas iniciativas que pensamos que son moi importantes para defender o tejido social de Ribeira, os comercios e a hostelería en general, non? Ao longo de toda a xornada, os clientes contarán ademais con media hora de estacionamento gratuito para realizar as súas compras.